a medula ósea. Cada día produce 400.000 millóns de plaquetas sanguíneas. Plaquetas sanguíneas. ¿E para qué serven? Aquí. Rapaces, estades apampados, acabades de chegar, non? Como son? Polo voso tamaño, sodes máis grandes que nós. Ao facernos vellas, imos encollendo. Visto que sabe tanto que somos a que facemos aquí. Xodes plaquetas como nós. Estes son os abastecedores de enerxía e de combustible. Ese é o servizo de limpeza. E esa é a nosa policía. ¿E nós que somos? Nós somos os enxeñeiros, é a nosa función. Miramos que todo circule o mellor posible. É un traballo de moitísima importancia. Bom, o único que temos que facer é seguir o movemento e esperar. Non estou de acordo. Nunca pasa nada interesante. Temos 10 días de vida e xa van 7 que non facemos nada. A rapaza da policía díxonos que sí, que éramos útiles. Pois eu non desespero, teño confianza. Falando do demo, aquí chega. Ah, mira que ben. Hola, plaquetas. Vexo que hai algunhas novas. Benvidas. Conto coas veteranas para que vos instruan. Agora circulade, faced o favor. Ata logo, amigas. ¡Señor, qué horror! ¡Alerta! ¡Alerta! La parede, esa é unha das nosas funcións. E logo esta parede, por que está tan estragada? É moi sinxelo, pode haber moitas razóns. Contacto con graxas malas, ácidos ou demasiada adrenalina despois dunha emoción, quen sabe? Van quedar aí todo o tempo? Pois sí, é a súa función. Un trasniño argalleiro, un virus, pero os nosos anticorpos están en garda, tranquilos. Ei, mirad! Documentación. Carné de identidade HLA. Tome. É correcto, continue. É curioso, a documentación está totalmente en regra, pero... Sí, a min tampouco me gustan nada eses. Habería que vixialos. Enganámolos, non vos parece. Pódese dicir que estamos ben protexidos. Son moi amables os anticorpos.
Amables, non sempre. Vide, vou vos contar unha historia. Que ben, teño moitas ganas de escoitar unha historia. Seguro que conte este home. Un día, noutra vida, eu estaba como hoxe cun grupo de alegres compañeiros. Pero non podíamos imaginar o que nos esperaba. Pois sí, resulta que os nosos defensores, os nosos propios anticorpos, puxáronse a atacarnos. Pero por que fixaron iso? Eu pensaba que non atacaban os amigos, os deles. Normalmente non, claro, pero debeu ser por accidente, por unha enfermidade. Deberon pensar que éramos extraños ou mesmo que éramos invasores. E como acabou a cousa? Oi, moi mal para eles e sobre todo ben para o organismo. Por sorte, un bo médico deuse conta da natureza do mal. Así que é iso, destruen as súas propias plaquetas. Moi ben, imoslles preparar o truco do cabalo de Troia. Inxectou no organismo plaquetas portadoras dun medicamento e todos os que as atacaron caeron de contado. E que máis? Pois que o organismo curou e puidemos seguir coas nosas actividades. Puidemos facer vida normal. E logo que plaquetas facendo un descansiño. Señora xente, aquí o ancián acaba de contarnos unha historia terrible. Non fai falta que te poñas así, pequeno. Iso pasa moi poucas veces. Veña, en marcha. Seguid de camiño, por favor. Parade, rapaces, estades exaxerando nas vosas funcións. A ver, vello can, podémonos divertir un pouco, non? Mirade que sodes inconscientes, ides a toal a vía. E despois pasaredes por outro lado. Pensade un pouco, o sector vaise debilitar, non o poderemos alimentar. Veña, non lle fagades caso, rapaces, os vellos sempre andan exaxerando. Parade, tede moito cuidado ou caeredes. É que non vos dades conta de que corredes o risco de obstruir un sector vital pro organismo. Emo, ti que és tan forte? Sácame de aquí, por favor. Que pasa agora? Que é este malbordo? Gostaríame saber que pasa. Vai, ao que me faltaba. Como se non tivésemos dabondo cos invasores para causar problemas. Co xefe prostaglandina de seguida. Misión inmediata nas paredes exteriores e acción urxente se fose necesario. Veña. Acción inmediata para disolución do tapón.
Oh, Emo, xa sabía eu que era lo máis forte. ¡Sí! ¡Viva! Tócache tirar. A ver se o podes facer mellor. Non, acabouse. De todos os xeitos non teño máis frechas. Vale, pois facemos máis. Pedriño, non te quero ver xogar con ese coitelo, entendido? Pero, mamá, que é só para facer unhas frechas. Xa cho devolvo agora, prometo cho, vale? Xa está ben, dame iso agora mesmo, por favor. Só unha máis, mamá, acabo de seguida. Ai, Pedriño é moi torpe, Pedriño é moi torpe. ¡Hala! Que imos facer unha boa infección, xa veredes. Agora quedades todos aí, tócanos a nós. A miña orde. O ataque, o ataque. Vamos. Aquí o tenente da policía polinuclear. Alerta, alerta. Ruptura da barreira nunha vía de comunicación. Perdas importantes. Invasión de cocos estafilococos. Envíen tropas de combate e o enxeñeiro para reparar os danos. Rápido. Non vedes, agora xa sodes adultos. Encoñestes ata ser como a nós. Así que eu que son pequeno é que sempre fun adulto, non? Hai sitio para todo o mundo, calma. Atención, atención, alerta xeral, invasión de cocos, tipo estafilococos, un pouco máis adiante. Chamada urxencia a todas as forzas da policía e a todas as forzas de enxeñaría. Preséntense no lugar. A todas as células especializadas fabriquen anticorpos con urxencia. Con urxencia, fin da mensaxe. Atención todas as unidades de linfocitos, atención todas as unidades de linfocitos. Ya nos vai tocar, rapaciños. Esta vez vai en serio. As plaquetas, só elas poden salvar a situación. Increíble, non poden ser tan burros. Son as heparinas ou axentes anticoagulantes. Son útiles ás veces, pero non aquí, desde logo. Ai, que pode pasar se non lles deixan traballar as plaquetas? Pero hai unha forza especial para loitar contra as heparinas. A que esperan para chamala? Ah!
sabe me pasar y no pasar. ¡Venga, adiante! ¡Tenemos que triunfar! ¡Vamos! Acabou o seu xogo, deixade que vos desate. A ver. De veras, non é posible. Vanme volver tolo. Poñedevos a traballar. Non. Non. Co xefe de sala de duplicación inmediatamente. Invasión de cocos de tipo estafilococo. Comprende o que quere dicir? Fabricación urxente de anticorpos. Comprende o que quere dicir urxente? Pois veña rápido. Fabricación urxente de anticorpos. Comprendede lo que quere dicir, non a traballar. Perfecto. Eso é. Lazo ideal para reforzar la barriga de plaquetas. Unidades de anticorpos, ¿preparadas? Claro que estamos preparados. Pues, ¡adiante! ¡Hala, que nos íbamos a divertir un poco! Deses no nos podemos fiar, son perigosos. De pé! Cuidado que veñen! Ah!
Déxame ver o dedo. Por que se me puxo o dedo amarelo? Mira, mamá. Iso é pus. Son os glóbulos brancos, os policías do teu sangue que destruíron os microbios malos. Ven que che fago a cura. Cada día fabricamos 400 mil millóns de plaquetas. Sabedes agora para qué? Así non! La vie.